Moi boas, María, que nos vas a presentar hoxe? Pois mira, hoxe imos comezar con un clásico da literatura xaponesa, un clásico para todas as idades, é dicir, pode valer para a rapazada nova, non infantil, digamos, sino máis juvenil, pero tamén para adultos. O seu autor é Kenji Miyazawa, que foi, si é coñecido como autor de literatura eso, infantil e juvenil. Traducción de Gabriel Álvarez Martínez e ilustracións de Miguel Robledo, porque este é unha das publicacións, xa comezáramos, Aira publicou o Frankenstein, aquele ilustrado sí, que bonito, xa faláramos, bueno, pois este é o segundo volume que publican nesa especie de colección que van facer de, digamos, libros obxecto, porque non, a verdade sí, é que ser, están moi ben publicados, bonitas. Mira, incluso atas guardas. Sí, que ademais da gusto, sí, o que sí, decíamos, sí. O tacto dos libros e ve esa visión que non é o mesmo. Bueno, pues, que non dixemos a todo isto, titúlase Unha noite no tren da Vía Láctea. E de que vai esta historia? Pois realmente son sete relatos, e o protagonista é un rapaz que ten, bueno, digamos que ten as súas ideas do que pode ser o seu futuro, do que poden ser as súas ideas, e que a realidade nunca é como un espera, non? Pero bueno, digamos que o toma de xeito ben. Home, non, sí, porque é sempre, a realidade sempre te sorprende. A vida por ten, eso. Ten cosas bueno, malas, pero tamén moitas sorpresas. Moitísima, pois, imaxinación, ten rura, bueno, a verdade que... É de que son as ilustracións? Miguel Robledo. Miguel Robledo, pois unha edición, a verdade, que fantástica, eh? Moi cuidada, eso, pois, creo que hasta os maiores agradecemos que os libros estén ilustrados, porque recreamos un pouquiño a vista a parte da lectura. Pois, moi recomendable, eh, María? Unha noite no tren da Vía Láctea, do xaponés Kenji Miyazawa. Non o perdan.